xa casi está. Só me falta esta espadela e xa, xa rematamos. Bueno, cada naco de madeira foi elexido especialmente para ti. Esta é a túa zanfona. Ten un timbre único e diferente, como a voz dunha persoa. Estando na miña porta e a la rayada do sole, vira vir un cabaleiro, ai meu amor, nun cabaliño andadore. Preguntou se era casada e eu dixenlle si señore, preguntarame con quen, ai meu amor. Eu dixenlle cun pastore, vente comigo casada, e deixa o pobre pastore, comeremos, beberemos, ai meu amor, faremos vida d'amore. Vaite con Dios cabaleiro, que eu non quero teu amore, os teus castelos fortes, ai meu amor, con ventanas ao redor. Que si tes un cabaleiro, meu marido é un pastore, e ten un fato de ovellas, ai meu amor, que nubra os rayos do sole, partan as ovellas e vayan polo pastore, e os dentes lle queden cortos, ai meu amor, de comelo requeixo. Vai moito frío aquí. Aquí a zanfona. Veña, Pancho, boa noite. Panchiño, hoxe, ca zanfona nova, xa que facía frío,
Ainda ganamos unos cartiños, eh. Vou botar un rolo de viño e fago xa cerexa. Aí está. Vamos. Bueno, queres escoitar un poquinho a radio? A ver que vamos poñer. Aí está. Era o que preparar algo, xa verás. Este pan me xe moi bon. Andas aí xa? Si, sí. Que te che gusta, eh, darte. Ah. A ver. Sabe un pati, eh. Ah. Un poquinho pei que eu tamén vou tomar outra codeliña que ben a merezo. Ah. Tô che canso. Pancho, como pasa? Pancho? Pancho? Ei, Panchi! Onde andas, só? Ah, seguro que hai algunha cadeliña por aí, eh? Que correntada ven. Pancho? Aquí hai algo aberto. Non está. Pancho! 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 Pancho, no! Thank you.
Cada naco de madeira foi especialmente elexido para facelo. O seu timbre é único e inconfundible, como a voz dunha persoa.